Compostela de deixar os discursos baratos ao lado e aproveitar esta enerxía creada por todas para pelexar máis que nunca. Demostremos que un desaloxo non sai gratis. Lembrémonos de toda a xente que, como a nós, nas súas cidades, loitan por conseguir o que é legítimo e a súa vez negado. Debémonos a eles e eles a nós. Todas somos parte de todos. Transformemos o medo en raiva, a dúbida en decisión e a imaginación en realidade. Hoxe é o momento, este é o lugar. Ocupa, ocupa, ocupa!